hai bastantes anos, 20 aproximadamente, algunhas persoas suxerimos na academia que o nome de Delgado Gurriarán sería un nome interesante para protagonizar un Día das Letras Galegas. Entre esas persoas, quizáis, a que o fixo con un pouquiño máis de entusiasmo, quizáis fun eu. Bueno, pero pasou o tempo e Delgado Gurriarán foise esquecendo, pero todo hai que dicilo, quero dicilo aquí en homenaxe á xente, desde as autoridades, á xente do común, da zona de Valdeorras, que durante moito tempo crearon institucións, crearon unha plataforma que se titulaba As Letras de Florencio, e iso deu lugar a que non só na comarca a xente cada vez se mentalizase máis de que tiñan un escritor importante, senón que iso chegou un pouco máis alá da comarca de Valdeorras e tamén chegou aos académicos. E cando tres académicos, porque iso é o preceptivo, propuxemos a figura de Delgado Gurriarán, non tivo a unanimidade, pero casi tivo a maioría absoluta. Eu estou especialmente satisfeito de ter participado con outros académicos, naturalmente, nesta proposta. Xarabe tapatío, aleluias de Nova Galicia. Xalisco, Guadalaxara, nenas de fermosa cara. A pérola do occidente, nenas do ollar verdecente, milleiros de meliveas con feitizos de sereas. Terra de enxoitas valgadas de irtas ágaves inzadas, xurden feras dos terreos para coitelar os ceos. Ágaves de seiva ardente, nairo tequila, augardente de moi esgrebia liñaxe co sangue da carraxe. Compre para o beberricare limón e sal lle botare, e gorenta que gorenta canta quen cuele se quenta. O xarabe tapatío ledo como un rechouchío é unha danza rebuldeira parenta da muiñeira. É nun baileo bailado e cos pés repinicado, as pernas das rapaciñas fan rendas de camariñas. Logo, xionllo no taboado, o compañeiro rufado ralva co pé a linda testa para lle por o ramo á festa. E do van avencellados, alónxanse namorados. Tapatíos, tapatías reloucan as retesías. O sangue fervelle a xente, coitado de quen a mente. Súpeto estou pa pistola, pois sei que se armou a bola. Desfeita pola liorta, esvaise a festa na porta. Só fica un home tendido no veroi para un corrido. E estas son variles lendas de ai, Xalisco, non te fendas. Florencio Delgado Gurriarán nace en Córgomo, que é unha pequena parroquia valdeorresa de Vilamartín de Valdeorras, e en 1903 bota uns poucos anos na súa terra natal, 6 anos xustamente, cando o seu pai desprázase como funcionario de agricultura a Ourense. Neste sentido, Florencio xoga na rúa, xoga en galego na rúa, recibe o que é a relación familiar en galego e chega a Ourense, está uns poucos anos, marcha a Palencia ao pouco tempo e comeza ali o seu bacharelato no Instituto Xeral e Técnico de Palencia, logo pasa a Valladolid, é dicir, sempre en transición, non ten unha ubicación clara, e ali, pois, pasa un tempo ata o remate da súa carreira de Dereito na Universidade Vallisoletana, e aí é onde se dá o seu primeiro compromiso, tanto co xogo poético de adolescente e de posadolescente, así como os retornos estivais a Córgomo, que se dan todos os anos, e ali tamén bebe das primeiras lecturas en galego. Non se pode explicar a obra de Florencio Delgado Gurriarán sen ter en conta toda a comarca de Valdeorras, Córgomo, e todo o entorno daquelas terras, non? Estamos falando da Galicia Oriental, das súas relacións
mesmo con xa ca parte leonesa, e todo iso non lle foi alleo a Florencia, non? A súa terra estivo sempre presente na súa obra mentre estivo nela e tamén dentro a distancia.